Nun mundo no que a sobreestimulación é constante, aburrirse é moi importante, necesario incluso para poder parar un momento e que deixemos paso á imaginación. Con este argumento, a compañía Tarabela Creativa conseguiu engaiolar as nenas e nenos que esta tarde foron ao teatro en Lugo. Idea. Xa sei, Idea pode ser o nome da miña personaxe. Vou inventar. Este é o segundo ano no que a actriz Mariña Pena representa magistralmente a Tarabela ambulante, Idea. Unha obra de teatro centrada na importancia de que pequenas e pequenos gocen tamén aburríndose. En riba do escenario, Mariña consegue engaiolalos a todos. Parece máis complicado do que penso que realmente é, falo dende o disfrute totalmente grandioso que me dá poder formar parte de unha obra que apela aos nenos e que traballa con cousas que teñen os nenos, que é o aburrimento e eles mesmos, non? Escrita e dirixida por Carmen Conde, esta obra convídanos a todas as persoas con independencia da idade a parar un momento. A obra é unha oda ao aburrimento como espazo que necesitan tanto os nenos e as nenas como tamén as persoas adultas para aprender a estar con nos mesmos e para abrir ese portal á fantasía e á imaginación tan necesario. A compañía Tarabela Creativa está formada por Carmen e tamén por Diego Gallego, produtor e xestor. Ambos solicitan un espazo por aburrimento. Unha sociedade sobreestimulada que parece que ten que ser productiva todo o tempo ou que temos que estar entretidos en toda ocasión. O aburrimento para min é ese portal para aprender a estar a soas. E pros cativos se cadra aínda máis. Moito máis, sí. Levan xa unha vintena de funcións, a seguinte será en Boiro, o 24 de abril.